Bueno, seguimos recorrendo Galicia, seguimos facendo de Galicia a nosa tarefa e hoxe estamos nun dos lugares máis fermosos de Galicia, máis duros, máis bonitos. Estamos na montaña lucense, estamos en Navia de Suarna, estamos co seu alcalde, cos compañeros e compañeiras parlamentarios, senadores e concelleiros. Cando gobernou o noso presidente Touriño, fixemos unha obra, esa obra entre Navia e Becerreá, que lle diu a vida a este concello. Ahora pedimos que hai que seguir atendendo a esta xente. Eses planes de axuda domiciliaria, donde dúcias de mulleres e de homes, polo recorte social do Goberno Popular, poden quedar sin servicio, e esa traída de auga para Navia, esa traída de agua que quedou xa planificada, documentada, proyectada, que hai que conseguir traer para invertir e darlle calidad de vida a esta xente. Seguiremos recorrendo Galicia, seguiremos pensando en todos. E iso é facer un país, é estar desde a Guardia hasta Navia, desde Muxía, pasando por Muros hasta Lobios. Esa é a Galicia que queremos e que vamos a construir entre todos, con ideas e con aportación de todos.